Tras a decisión de Compostela Aberta de paralizar o derrubo da Casa da Xuventude, vén de arrancar o proxecto Matadoiro Compostela, cun modelo de autoxestión que están a capitanear 4 mediadores culturais que son os encargados de animar os veciños a darlle uso ao edificio. Bueno, estas primeiras semanas foi como máis ben acollida, non? Abrir o espazo, que a xente se vai chegando e escoitar eso que a xente ten para contarnos. Fomos vendo un pouco as necesidades e de primeiras, pois claro, todo mundo ven con necesidades en canto ao espazo, non teñen pois lugares onde ensaiar ou onde tocar, entón esas son as necesidades que estamos cubrindo agora. A partir de aí, pois intentamos que a xente abre eso que está facendo, pois un ensaio, que poida facer un ensaio aberto, que poida coñecer a outro colectivo que está aquí traballando e a partir de aí que xurdan ideas e traballo conxunto. Aínda que os meses de verán son máis frouxos, xa foron varias as actividades que se veñen de desenvolver nas instalacións relacionadas principalmente cas artes escénicas. Non entanto, ata o 20 de xullo está aberta unha convocatoria para presentar 5 proxectos de intervención que acabarán de definir os usos de Matadoiro Compostela. Sí que sacouse esta convocatoria que é para a elección de 5 proxectos máis de intervención sobre o espazo, que non significa que teña que ser unha intervención artística ou arquitectónica, senón que se use realmente o espazo, que estea pensado para aquí. Tamén se busca que estes proxectos sean moi colaborativos e que intenten establecer conexións coa xente que xa está aquí traballando. Unha vez os usuarios decidan que facer ca casa, o Concello porá en marcha un concurso arquitectónico para adecuar e adecentar o edificio. Aínda están por decidir as condicións, pero será indispensable abrir o inmoble ao Parque de Belvís. A fachada é como unha cuestión que todo o mundo entende que é fea, non? A mellor forma de facer, de eliminar ese criterio se é fea ou bonita, digamos, fagamos un proxecto de integración formal da fachada. O proxecto poderíamos chegar a dividirlo en 3 partes, non? Un sería a integración formal na Praza do Matadoiro, se hai que rebaixar a altura, se hai que cambiar de cor, se hai que cambiar as carpinterías, bueno, que sería o que a xente pensa e facelo a través dun concurso público con participación. A adecuación funcional interior, de se hai que tirar algún tabique, cambiar algo, bueno, mira un pouco en función das necesidades da xente. E por último, tamén haberá que incluir, como decía, pois a conexión que cando ve o edificio ve que é fácil e inmediata do edificio co Parque de Belvís. O edificio de 1.600 metros cadrados conta con 3 andares, terraza, auditorio e moitos espazos polivalentes á espera de coller vida.